¿Qué tal? ¿Cómo están? Muy buenas tardes y bienvenidos un día más a Espacio Abierto, aquí en Televisión de Ferrol. Hoy vamos a seguir analizando la conformación de los diferentes gobiernos de la comarca y vamos a desplazarnos hasta el concello de Narón, un concello que, bueno, ya en el pasado mandato quizás llamó la atención de otros municipios por ese gobierno que estaba integrado por 4 partidos. En esta ocasión, en este mandato, ya saben que los ciudadanos han vuelto a otorgar a Terra Galega su confianza en una gran mayoría, pero a pesar de ello, el máximo representante de este partido y actual alcalde, José Manuel Blanco, ha considerado que era necesario volver a pactar con otras fuerzas con representación y lo ha vuelto a hacer en realidad este deseo. Y en los últimos días asistíamos a diferentes pactos, primero con el Partido Socialista y días después con el Bloque Nacionalista Galego. Y de este acuerdo de gobierno vamos a hablar esta tarde, porque nos visita el concejal de Gestión Presupuestaria y Promoción Económica, además de portavoz del Bloque Nacionalista Galego del municipio de Narón. Pablo Villamar. Buenas tardes, señor Villamar. ¿Qué tal? Bienvenido. Muy boa tarde, pois moi ben. Bueno, gracias por la invitación. Un placer. Hablábamos antes de que se reedita ese pacto. En este caso no son 4, sino que son 3 partidos, y su formación, el Bloque Nacionalista Galego, decidía en los últimos días pues volver a dar el sí, ¿no?, a esa posibilidad de acuerdo abierta desde Terra Galega, ¿no? Bueno, durante este tempo, dende as eleccións municipais, estuvemos de alguma maneira pois negociando, non, entre os 3 grupos políticos cal iba a ser, non, o marco de traballo para os próximos 4 anos, non? E unha vez que ese marco de traballo está concretado, pois foi cando a Asamblea do Bloque Nacionalista Galego a Asamblea Aberta do Bloque Nacionalista Galego de Narón pois tomou a decisión de integrarse, non? Eu creo que 3 foron os factores máis importantes que permitiron que isto se producira, non? En primeiro lugar, a nosa satisfacción co mandato anterior, non? Creemos que o mandato anterior foi un mandato aceptable, non? Creemos que se fixo por parte do goberno do Concello de Narón, no que estaba incluído o Bloque Nacionalista Galego, pois eu creo que se fixo un moi bon traballo para as persoas, como todo mellorable, e hai cuestións que de alguma maneira pois tamén estábamos limitados pola situación económica, polo marco económico nos que nos movíamos, pero eu creo que foi un exemplo, non, de goberno en coalición, de xestión e de atención ás persoas, que eu creo que é o máis importante, non? E pensando precisamente nas persoas, nos naroneses e naronesas, elaboramos un acordo de goberno que incluye, eu creo que, os apartados máis importantes e moitos dos que o Bloque Nacionalista Galego levaba no seu programa electoral, non? O que a nós nos parece fundamental, non? Temas que teñen que ver con as persoas e coa situación na que estamos, como poden ser os servicios sociais, que van a seguir contando con un protagonismo moi importante, como pode ser os presupostos, os tributos progresivos, non? Donde quen máis ten vai a pagar máis e quen ten dificultades económicas ou ten dificultades para pagar, pois vai a ter bonificacións, vai a ter que pagar uns tributos menores, por un lado. Por outro lado, pois, temas como o plan de urbanismo, que unha vez que se aprobe a lei do solo, a nosa previsión é xa aprobar tamén aprobar o plan de urbanismo tamén, unha vez que conozamos cal é a nova lei do solo. Temas como, por exemplo, o saneamento e os servicios, que creemos que son
fundamentales que todos os naroneses e naronesas teñan exactamente os mesmos servicios independentemente de onde vivan, pues, digamos, son esos temas importantes que aparecen no acordo e que bueno, permitiron que o Bloque Nacionalista Galego pues, seguirá participando deste goberno. Non? O Bloque Nacionalista Galego pues, vai a seguir levando tamén as mesmas áreas que levábamos fai 4 anos, non vamos a ter ningún tipo de dedicación exclusiva, nin nada deso, e, bueno, pues eu espero que teñamos o mesmo éxito, ou máis, se cabe, na labor que facemos polos naroneses e naronesas que nos pasados 4 anos. Non? E a maiores, e eu creo que aparece tamén nese acordo de goberno, e eu dende aquí, ainda que xa o comentei tamén con todos os grupos políticos que en estes momentos están na oposición, a man tendida do grupo de goberno, e eu vou a falar en nome do que me corresponde do Bloque Nacionalista Galego, para chegar a acordos con todos os grupos políticos que están na oposición, tanto Esquerda Unida, como Eleximos, como o Partido Popular. Creemos que iso é fundamental, sobre todo para conseguir tamén cousas que aparecen tamén nese acordo de goberno e que creo que son fundamentales. En Narón necesitamos un novo centro de saúde, e aí necesitamos que todos os grupos políticos rememos na mesma dirección. Necesitamos un colexio de primaria e secundaria na zona urbana que non o temos e é imprescindible. Necesitamos que a Xunta de Galiza realice as competencias que lle son propias no noso Concello, que non discrimine ao Concello de Narón, por eso é necesario que a Xunta de Galiza se faga cargo dunha maneira gradual, dunha maneira negociada, dunha maneira consensuada, onde o Concello de Narón, por suposto, vai a colaborar económicamente para que eso sexa así, pero que se faga quen ten a competencia das escolas infantiles, que é a Xunta de Galiza. Non? Por lo tanto, estábamos falando de que estuvemos satisfeitos do mandato anterior, iso é o que nos animaba a un novo pacto, chegamos a un acordo de goberno que eu creo que é aceptable. E, finalmente, o terceiro punto que a mí me interesa destacar, que comentaba agora mesmo tamén, é a nosa predisposición, a nosa disposición a que non só os grupos de goberno seamos capaces de traballar polos naroneses e naronesas, sino que consigamos o acordo de todos os grupos do noso Concello para que os naroneses e as naronesas afronten as mellores condicións estes próximos 4 anos. Non? Bueno, y hablando de todos los grupos municipales, hay que recordar, concejal, que la oposición pasa de estar conformada por un partido en este momento a estar conformada por varios, ¿no? Además del Partido Popular está Izquierda Unida y Eliximos Narón, electores. Un panorama algo diferente del pasado, pero que, como decía antes usted, el gobierno tiende la mano a estos partidos. ¿Consideraría viable un gobierno, como se llama en los últimos días, de concentración en Narón, en el que no existiera oposición? Bueno, eu creo que é difícil, non? Eu creo que é un caso que resulta difícil, incluso hai partidos como o caso do Partido Popular, que eu creo que está prácticamente nas antípodas, non? Do que representa o Bloque Nacionalista Galego, non? En todo caso, tuvemos un cuatripartito no mandato anterior, quer decir que se algún grupo acabara finalmente integrándose, tampouco sería nada descabellado e incluso podría ser desexable, non? En todo caso, vamos a ir dando pasos pouco a pouco, non? Quero decir, empecemos por tratar de chegar a acordos e de que no Concello de Narón, tanto no goberno como na oposición, todos os grupos políticos e todos os concelleiros e concelleiras se encontren cómodos e encontren os cauces para poder participar, non? Que eu creo que é o máis desexable, e despois, bueno, o tempo xa dirá, non? Y decía antes, repiten responsabilidades usted y su compañera del Bloque Nacionalista Galego, empezando por una de ellas, esa área de gestión presupuestaria. Me lleva a preguntarle, bueno, pues por el grado de cumplimiento del presupuesto de 2015, ¿no? Que entraba en vigor a principios de año. Bueno,
vai a ser está sendo xa un grado de cumprimento pois aceptable, non? Os datos reales vamos a conocelos a finais de ano, principios do ano próximo, pero mirando xa un pouco con expectativas dos anos anteriores, hai que recordar que no ano anterior pasamos do 90% de grado de cumprimento, tanto en ingresos como en gastos, non? O cal eu creo que este ano pois estamos aínda prácticamente a medio ano e eu creo que se vai cumplindo aceptablemente, non? Seguramente estaremos nos mesmos porcentaxes que o ano pasado, non? Eu creo que estamos facendo o feito de que en vez de plantexar un presuposto para un ano, tiveramos plantexado, igual que vamos a facer ahora para estes 4 anos, un proxecto para Narón, desde o punto de vista tamén presupuestario para 4 anos, eu creo que facilita moito, non? Porque está todo, pois, digamos, máis cronometrado, existe un cronograma de como vamos a ir facendo todas as situacións económicas, que eu creo que é moito máis sinxelo, moito máis fácil cumplir o que presupuestamos, vamos. Bueno, y hablando de números, hay que recordar, concejal, que hay un remanente de tesorería ahora mismo de 2,5 millones de euros. En este caso no sé si hay un destino claro para esa cantidad o, digamos, está analizando todavía a dónde podría destinarse ese dinero importante, ¿no?, en los tiempos que corren. Bueno, efectivamente, o ano 2014 permiteu-nos ter este remanente froito de, creo eu, da boa xestión que se veu realizando e, en principio, estes remanentes hai unha lei que marca, non, os seus posibles usos, pero dentro digamos, das posibilidades que nos ofrece a lei, pois moi probablemente vamos a dedicar en torno á mitade, non podría agora mesmo aquí confirmar a cantidad exacta, pero para dar unha idea, non? Sí. En torno á mitad seguramente vámoslo a dedicar á disminución da débeda bancaria, non? Co cal estaríamos a finais do ano 2015 pois, por debaixo seguramente dos 5 millóns de euros de débeda, non? Hai que recordar que no ano 2011 estábamos a falar de 12 millóns de euros, non? Con esta amortización que seguramente realizaremos, pois vamos a estar por debaixo dos 5 millóns, non? Salía publicado estes días por parte do Ministerio de Facenda que a débeda de Narón baixara do 2012 do 2011 ao 2014 de 12 a 8 millóns, este ano xa íbamos a quedar en 6, se facemos esta aportación seguramente quedaremos por debaixo dos 5 millóns, non? E a outra parte, pois, vámoslo a dedicar a inversión sostible, non? A nosa idea, máis alá de atender pequenas e medianas actuacións, non? Que son necesarias e que son urxentes, a nosa idea é facer planes de actuación tanto nas estradas, nas rúas urbanas, como tamén nas rurais, non? Facer actuación nas pistas rurais e facer un plan que depois teñan tamén en conta o POS, que teñan en conta tamén outras aportacións que poden vir de outras administracións e ter planificado, non? Como vamos a ir actuando pois, nas nosas vías de comunicacións. En principio, esas son as ideas, digamos, básicas, non? O máis importante seguramente pois, actuaremos tamén en instalacións deportivas, temos certos mantementos, certas inversións que temos que realizar tamén en instalacións deportivas que tamén realizaremos, pero esas serían as 2-3 ideas fundamentales ás que queremos dedicar esos 2,5 millóns, ¿no? Bueno, hablaba antes de esa previsión, ¿no?, presupuestaria que se ha hecho para los próximos 3 años. Siempre ha dicho usted y el Gobierno en general que les gusta ser prudentes en cuanto, por ejemplo, a la cantidad de fondos que pueden recibir de otras administraciones. ¿Seguirá siendo esa la política de la prudencia, para no contar con algo que todavía no se tiene? Sí, explicado así, non é exactamente así, pero explicado dunha maneira sinxela, digamos que os presupostos sempre os facemos con unha previsión de ingresos á baixa, non? Prevendo que, bueno, os ingresos, aínda que ao mellor pois, puderan ser máis, pero sempre con unhas previsións á baixa, e os gastos, sin embargo, facemos xusto o contrario, non? Que, aínda que vamos adaptando e procurando gastar dunha maneira sensata e ordenada,
pois sempre supoñemos que nos pode vir algún imprevisto, que nos pode xurdir algún problema, sempre o gasto vamos xusto ao contrario. E iso que nos permite pois que teñamos seguramente pois esa situación de superávit, non? E ese vai a ser o criterio, vai a ser un dos criterios, a prudencia vai a ser un dos criterios que vai a manter os nosos presupostos. Creemos que ten que ser así, que temos que ser en esta etapa económica que temos que ser, que ten que ser así e que é acertado facelo, non? Bueno, habla el Gobierno central, señor Villamar, de una recuperación económica en el presente. Ese mensaje cree que puede significar que en los próximos años a Narón, digamos, se le hagan unas transferencias mayores económicamente desde el Estado que en años anteriores, o no se fía del todo de ese anuncio de recuperación económica que desde el Gobierno de Mariano Rajoy se está haciendo? Estamos falando de uns datos, bueno, en primeiro lugar, estamos falando de datos macroeconómicos, e que incluso desde o punto de vista xeográfico, pois podrían ser que non se concreten na nosa comarca, non? Eu sigo moi preocupado, eu creo que a realidade dos naroneses e das naronesas, a realidade da comarca, os problemas que temos na construcción naval, os problemas que temos nos nosos polígonos industriales nos din que aínda que esos datos macroeconómicos puderan indicar eso, pois a realidade non se está palpando a nivel de rúa, por un lado, e non se está palpando xeográficamente na nosa comarca, non? Por lo tanto, seguimos todo eso con preocupación e con moita precaución, é dicir, no que se refire incluso a ingresos que van a vir, a transferencias que poden vir do Estado, pois somos prudentes, non? Preferimos ter despois boas noticias ou alegrías no momento oportuno, pero en principio creo que debemos de ser prudentes. Tampouco somos timoratos, quero dicir, non, se as previsións son 7 millóns, non presupuestamos 5, non? Quero dicir, non facemos nada deso, pero bueno, se pudieran ser 7.300, pues quedámonos en 7.100 y sí, somos prudentes, ¿no? Yo creo que es importante. Bueno, hablaba antes de la política fiscal, de esa política de los impuestos de forma, ir aplicándolos de forma progresiva. Hay un impuesto en este caso que fue muy polémico en el anterior mandato, como es el IBI, que en parte depende del Estado. Ahí el Concello de Narón va a seguir, intentando seguir siendo claro, ¿no? Porque parece que hubo cierta confusión en el mandato anterior. Claro, lógicamente la oposición decía una cosa, el gobierno decía otra. ¿Qué esperan de ese impuesto, ¿no? En los próximos años? ¿Cómo cree que puede progresar el IBI en los próximos años? Bueno, o tema do IBI non houbo confusión, houbo algunha organización política que tratou de crear confusión, pero todas aquelas persoas que tuveron un interés ou a necesidade de informarse, pois puderon informarse, coñeceron de primeira man, de feito hai persoas que acudiron ao Concello e acudiron tanto aos técnicos como ao Concelleiro de Facenda, pois a enterarse de primeira man de todo isto, non? O tema do IBI, vou non volver a repetir, o valor catastral marca-o o Ministerio de Facenda, por lo tanto, iso é unha cousa que non é competencia do Concello de Narón. A porcentaxe que se lle aplica, o coeficiente que se aplica a ese valor catastral é competencia do Concello, excepto en estes anos pasados que por un decreto que sacou o Partido Popular unha vez que accedeu ao Goberno Central, foi unha competencia que nos quitou, non? Que nos obligou a subir ese coeficiente, non? Por lo tanto, incluso que o BNG criticou, non? Porque de alguma maneira é unha intromisión na autonomía municipal. Por tanto, o Partido Popular foi o que subeu os impostos do IBI no Concello de Narón, non hai outra discusión. Agora que o vigor dese decreto decaeu, que xa non está en vigor, pois, por suposto, o Concello de Narón vai a ir baixando ese coeficiente paulatinamente, non? Vamos a irlo baixando desde o 0,70. Hai que pensar que partíamos de un 0,67, 0,67, que era o que tiña o Concello de Narón. Ese decreto do Partido Popular subeu no 0,70 e agora vamos a ir baixando o ano que ven, aí nosa idea é baixalo a 0,68, 0,66 e
bueno, e según se a evolución, pois baixaríamoslo máis. Esa é a nosa previsión que temos no marco, non? E por outro lado, que sí vamos a solicitar, e xa levamos unha moción que foi aprobada e así pois, se transmiteu ao Goberno Central, unha moción que foi aprobada por todos os grupos, curiosamente co apoio do Partido Popular tamén, que decía que eso non era competencia, pero finalmente votaron tamén a favor, pois vamos a solicitar que se revisen os valores catastrais dos bens inmobles do Concello de Narón. A revisión fíxose no ano 2008, que era un ano donde seguramente pois estábamos en un proceso de subida de prezos dos bens inmobles e, por tanto, pois seguramente colleu uns precios elevados. Hoxe en día, unha vivenda, un piso, unha casa de Narón non ten o mesmo precio de mercado que tiña en ese ano, así como en aquel momento estaban subindo, ahora mismo son inferiores. Por lo tanto, nos parece lóxico que se revise ese valor catastral, por suposto. E, por lo tanto, eu entendo que se esa revisión accede a facela o Goberno Central, pois eso debería de supoñer unha disminución nos tributos. Bueno, también hablando de impuestos, concejal, le quería preguntar por esa política de bonificaciones que ya se aplicó en el mandato anterior para esas familias que tienen más dificultades para pagar esos impuestos. ¿Se seguirá por esa línea de las bonificaciones? Sí, eu quero aclarar, porque para que non cause sorpresa, non? Quer decir que eu como Concelleiro de Facenda non son partidario de baixar os tributos, non? Esa frase que hai que baixar os impostos, non, eu nunca transmito esa idea, digo para que despois non se me achaque que non os baixo, quer decir, eu non son partidario, eu son partidario de facer uns impostos e uns tributos progresivos, que quen ten capacidade de pagar, pague e quen non ten capacidade se lle bonifique. Eso é unha cuestión que eu quero deixar bastante clara, o cal non quere dicir que eu non poda entender que hai algunha tasa, algún precio público tal que este excesivamente alto e que haxa que adaptalo, pudera ocurrir en algún momento. Os servicios hai que pagalos e teñen un prezo e, polo tanto, hoxe en día están ben valorados, están ben valorados, quero dicir, valorados económicamente, non ben valorados no servicio, que sea un bon servicio que se presta. Están valorados polos funcionarios, polos técnicos, e en función do costo que teñen, pois trasladámoslle unha tasa ou un precio aos veciños. Quen ten capacidade de pagalo, pagará o valor real dese servicio. Quen non o ten, vamos a bonificalo e vamos a incrementar as bonificacións. Por qué? Porque, a pesar do que comentábamos antes desos datos macroeconómicos, os naroneses e as naronesas siguen sufrindo, non? Hai capas da nosa sociedade que están aínda sufrindo moito a crisis, onde hai familias onde non traballa ningún dos membros desa familia e, por lo tanto, todo o que se refiere a lixo, todo o que se refiere a auga, todo o que se refiere a ese tipo de servicios e todos aqueles nos que sea legalmente factible, por suposto, vamos a facer que os presupostos os tributos sean progresivos, non? De que quen máis ten pague máis e quen menos ten, pois pague menos, claro. Eso vai a ser a filosofía, non? Bueno, pues una filosofía y una política que vamos a seguir de cerca desde Televisión Ferrol, como siempre, y ya agradecemos al concejal de Gestión Presupuestaria y Promoción Económica de Narón, Pablo Villamar, que se haya acercado nuevamente aquí a Televisión Ferrol para hablar con nosotros. Muchas gracias a vos, muy boa tarde. Y a ustedes gracias también, muy buenas tardes. Ya saben que pueden ver este y otros programas en nuestro canal de televisión a la carta de YouTube, nos pueden seguir por el Facebook y también en directo en nuestra página web tvferrol.es. Gracias por estar ahí, hasta luego.